Estando xa en España e aos 33 anos casou con Catalina, nesa época acabou de escribir a Galatea. Gañou algún carto, pero a súa situación económica seguiu sendo precaria. Xa aos 58 anos, en 1605 publicou a primeira parte do Quixote. 10 anos despois publicou a segunda parte. Morreu aos 79 anos en 1616, sen saber que a súa obra, El ingenioso Hidalgo, Don Quijote de la Mancha, iba a ser a mellor novela de todos os tempos. Imos representar un capítulo do Quixote ou dos Moinhos de Vento. Que a princesa ninguén os ía topar. Ía Sancho Panza sobre Rucio como un príncipe. Mire, señor cabaleiro andante, non se esquece da isla que me prometeu. O antes a ver a vivo Sancho, que antes de 6 días, esto que se ve. Nesto descubriron ao longe os Moinhos de Vento. Pero a pesar do que lle dicía Sancho, Don Quixote seguía imaginando os gigantes. Iso son gigantes. E se tens medo, aparte que ponte rezar. E saiu Don Quixote cabalgando Rocinante sen facer caso do que lle dicía Sancho. Levantouse un pouco de vento e as azas empezaron a girar. Que tamén estaba cheo de golpes e continuaron o camiño. Póñese de dereito, amo, que parece que vai de medio lado. Iso é verdade, e se non me queixo é porque os cabaleiros andantes non se queixan ainda que lle saen as tripas. Aquela noite pasaron entre unhas árboles, Don Quixote pensando en Dulcinea e Sancho dormindo dun tirón. E aquí remató esta aventura.